O BNG de Ribeira celebrará este sábado unha xornada festiva e cultural aberta á cidadanía como agosto popular organizado en colaboración con Galiza Nova e a Asociación Cultural Alto Falante. Ademais da degustación de castañas de balde e xogos populares, o programa inclúe a presentación do libro infantil O Magosto de Brais, de Jorge Pérez Sampedro. Alto Falante participaremos fundamentalmente coa presentación do libro O Magosto de Brais, obra dun veciño aquí de Ribeira, Jorge Pérez. Este libro é un volume ilustrado fundamentalmente dirixido a un público infantil e pareceu-nos interesante facer a presentación desta obra dada a situación de emerxencia lingüística na que nos atopamos, onde darlle pulo a estas iniciativas populares feitas íntegramente en galego que onde ademais ten como obxectivo darlle a coñecer aos máis pequenos da casa unha tradición popular galega como é o magosto, pareceu-nos acaído. A xornada proseguirá cunha queimada popular a cargo de Nandollón, amenizada por DJ Jalaico, e chegará a súa fin cunha foliada aberta. Vai haber un reparto de castañas asadas, unha elaboración dunha queimada e a animación musical por parte dun DJ Galaico e nada, ao final rematará cunha foliada que se anime a cantar ou a tocar algún instrumento e basicamente é no que vai consistir de 7:30 da tarde ás 11:30 da noite. Dende o BNG animan a veciñanza a participar neste encontro que busca poñer en valor unha tradición tan popular como o magosto como reivindicación da cultura e lingua galegas. En Galiza hai esa tradición popular que pode estar máis estendida nunhas localidades que noutras, por iso dende Ribeira queremos motivar a que se celebren eses magostos como espazos de convivio, de festa para toda a veciñanza e, por tanto, animar a veciñanza de Ribeira que este sábado poida degustar con nós unhas castañas, desfrutar dunha boa música e tamén poñendo en valor a nosa literatura en galego e, ademais, da man dun ribeirense como é Jorge Pérez, que se animou a escribir en galego sobre unha tradición moi estendida no noso país.